O Concello de Pontevedra traballa na transformación do edificio municipal de Santa Clara para convertelo nun centro que xire ao redor da igualdade e da perspectiva de xénero. Xa está instalado o Centro de Información á Muller, o CIM, dende hai un par de meses, e complementarase nun prazo dun mes co proxecto da Redeira, que estará financiado cos fondos europeos de desenvolvemento rexionais e que se implementará a través da economía colaborativa. As concelleiras de Igualdade, Carmen Fouces, e de Promoción da Cidade, Anabel Gulías, presentaron esta mañá o proxecto que se irá activando ao longo deste 2018. Creo que vai a ser un proxecto moi, polo menos para nós, é moi ilusionante e que vai a ser moi importante e que vai a marcar tamén un pouco o camiño que seguiremos no ámbito das políticas de igualdade do Concello. A primeira actuación farase con cargo aos fondos municipais e consistirá no cambio da porta exterior do edificio, do cambio da porta do ascensor e a limpeza de toda a fachada e tamén a reparación dun canalón da cuberta que está metendo humidade no interior. Este investimento será duns 30.000 euros e poderá iniciarse nunhas dúas semanas. Con cargos fondos europeos de desenvolvemento rexional, existe unha contía de 130.000 euros para implementar o plan de igualdade dándolle un enfoque de xénero a través da incorporación sociolaboral. A Redeira, como se chama o proxecto, pretende aproveitar o equipamento público para a economía colaborativa con perspectiva de xénero. E a verdade é que Santa Clara eu creo que vai a ser un dos equipamentos públicos máis aproveitados do Concello. E digo isto porque vai a corresponderse con un deseño dun programa de economía colaborativa con enfoque de xénero. E eu teño que dicir que en Galiza eu solo coñezo por agora Redeira, así que nos inspiramos noutros exemplos, en Zaragoza e demais, pero nunca se incluiu a perspectiva de xénero. Anabel Gulías adiantou que as obras de reforma do interior do edificio faránse ao longo deste ano, pero que querían iniciar o proxecto canto antes, polo que no prazo dun mes poderá estar en marcha o banco colaborativo de horas. Non rebautizamos o edificio. Sí, rebautizarase. A Redeira, a idea é que sexa a Redeira.